Pero aínda así, se lle quedan dúbidas, a Organización de Consumidores de Galicia sempre ten a porta aberta para atendernos. Que consellos nos dades para estas rebaixas? A ver, pois temos que ter en conta que o establecemento debe ter anunciado visiblemente as datas de inicio e de final da rebaixa. Na etiqueta debe aparecer o prezo que tiña antes o produto e o prezo rebaixado, ou senón, a porcentaxe de desconto para que nós poidamos facer a nosa conta. E que pasa, por exemplo, cando nos atopamos cunha prenda que vimos un mes antes e nese momento non está rebaixada? Pois debemos poñelo en coñecemento das administracións competentes, vale? Porque iso non se pode facer, é dicir, os produtos que se poñan en período de rebaixa debían de estar xa en venta con anterioridade a comezar a rebaixa. Se mercamos en rebaixa, se queremos devolver, podemos facelo? Vale, eso si suele haber dúbidas, vale, entre os usuarios. En principio, o dereito á devolución é unha deferencia comercial que ten o establecemento, o sea, o establecemento non está obligado a recollernos o produto, sempre cando non este defectuoso, senón se nos iríamos á garantía, vale? Entonces, é importante, se non está expresamente establecido en cartéis, pois preguntar, que nos digan se temos dereito a devolver o produto e en que prazos, vale? Porque o establecemento non está obrigado a darnos esa opción. Ante calquera queixa sempre temos as follas de reclamacións a nosa disposición. Efectivamente, nos diriximos ao establecemento e pedimos a correspondente folla de reclamación. Saber que teñen un mes para contestarnos desde que presentamos a reclamación. Así que xa saben, podemos encher as bolsas, sí, pero non a calquera prezo.